Volve a Noite Aberta a Ribeira. A Asociación de Empresarios impulsa unha nova edición na que non faltarán os descontos e que contará cunha gran novidade, un tobogán hinchable acuático de 110 metros, que se a meteoroloxía permite estará na Rúa de Lugo. Esta fin de semana, os comercios de Ribeira desenvolverán un ano máis a Noite Aberta. A campaña impulsada pola Asociación de Empresarios de Ribeira regresa con grandes descontos para incentivar as compras no comercio local. Este ano, pois, os que participan nesta dicha campaña, pois, sobrepasa outras campañas con máis de 40 establecementos. Este ano tamén nos estamos moi emocionados porque, bueno, é unha campaña que, cando asumimos a directiva, pois, no ano 2019, pois, quixamos traer, digamos, o tobogán. É un concreto, é un tobogán de agua que vai de uns 110 metros, que estará ubicado na plaza, na calle de Lugo, en co cruce de ca travesía de Rosalía de Castro. E, a parte, tamén na plaza do Concello estará toda chea de hinchables de agua para os máis pequenos. E tamén se desenvolverá unha festa da espuma, a actividade que será gratuita para todos os nenos, igual que os hinchables. Todos os que queiran asistir ao, digamos, o tobogán de agua que vai estar na calle de Lugo, van a poder entrar con tiques dos comercios que participen na campaña da Noite Aberta. Sin o tique non será posible pois disfrutar do tobogán de agua. No caso de que a meteoroloxía non acompañe, as actividades dos hinchables trasladaránse o vindeiro 2 de xullo, polo que habería que agardar os tiques de compra para poder ir ao tobogán acuático. Martínez agarda que sexa unha boa campaña. Esperamos que sea todo un éxito, tanto para os comercios asistentes a participación na campaña e para tamén os concellos limítrofes de Ribeira. A través da realización destas campañas, a Asociación de Empresarios Ribeirense busca recuperar a actividade do comercio local tras 2 anos de pandemia. Nos desde que asumimos a directiva da asociación, o noso impulso máis grande é dinamizar, o noso objetivo é dinamizar o comercio, dinamizar a ciudad, que a xente salga, que disfrute tanto do comercio, tanto da hostelería como da restauración. Como decía, este era un proxecto que tiñanos do 2019, por motivos de meteoroloxía non se pudo traer, despois veu a pandemia e agora pois, bueno, estamos un pouquinho xa máis implicados entre elo, por motivos que dixía antes, se suspende o día 4, trasladaremos ao 2 de julio. A Noite Aberta desenvolverase mañá venres ata as 9 da noite e o sábado ata as 10.